as organizacións políticas non poden utilizar os movimentos sociais como correas de transmisión das súas ideas e os movimentos sociais teñen que ter a autonomía suficiente para tomaren as súas propias decisións. Non? E un dos problemas eh, graves moitas veces tamén eh, eh, neste país en ocasións onde movimentos sociais e organizacións políticas moitas veces foron da man porque era necesario que existise xente e estaba xente que estaba pois, pues, nos dous espazos en tres, en catro, traballando pois, pues, iso, na, na, no, no movimento sindical ao mesmo tempo tempo que traballando na organización política que no movimento cultural, facendo de todo non ese espazo que se abriu desde, desde a etapa xa da, da, da época de nós, non? da época toda de, de Castelao e demais, de ter que facer distintas cousas, tamén acontece agora non unha cuestión é esa, e eu creo que sobre iso houve suficiente reflexión e penso que a suficiente madureza agora para dicir cada quen ten os seus espazos de actuación non pode, houve erros e eu penso que ese erros que se, que se corrixiron, non? Unha cuestión é esa e outra cuestión é non ver que pois, pues, esa, esa cousa non que comentaba este Raúl sobre os grupellos de poder das organizacións políticas, podíamos dicir non que poden existir grupellos de poder nos movimentos sociais tamén, moitas veces existen eses mesmos métodos de funcionamento porque hai elementos moi semellantes é unha, unha cuestión, creo que central para as dúas, para organizacións políticas e para movimentos sociais é a existencia dunha democracia interna grande, dunha participación grande, e iso é o que fai que funcione ben, pero iso non creo que se xa dunha contra a outra non? e eu creo, ademais, penso ou igual me equivoco, pero creo que nestes momentos esa fase está en vías de superación e máis, digo, se si hai algún espazo onde podemos conseguir unidade de acción eh, políticamente no país é a través justamente do traballo nos movimentos sociais nestes momentos. Penso que iso se está demostrando na práctica, porque estamos saindo pola sanidade pública, pola educación, estamos saindo en diferentes espazos e confluindo persoas que políticamente estamos en lugares diferentes hoxe. Entón, eu penso que temos que aproveitar o positivo e o que foi o elemento negativo de autocrítica, eu penso que, eu penso que está bastante superado e creo que tamén as persoas que traballamos e que temos eh, unha certa responsabilidade eh, social, non por estarmos, temos a responsabilidade de, de eh, intentar eliminar esa criminalización das organizacións políticas e conseguir que a xente vexa que se pode eh, respetar os espazos de traballo e confluir en determinadas cousas. Eu creo que iso é algo que debe ser o noso horizonte insisto que se non, se, non, se non facemos, se non imos por esa vía, se non no damos un pouco por feito, entón imos estar tecendo e destecendo continuamente. Eu penso que xa demos un salto para adiante.